Bueno, acabamos de manter unha nova reunión cos representantes das asociacións de ocio nocturno en Galicia para seguir avanzando nese posible proceso de desescalada que xa tocamos na reunión anterior, sempre condicionado á mellora das situacións sanitarias, e que se faría a través da proposta dunha serie de probas piloto previas a unha posible apertura xeral deste sector, insisto, se as condicións sanitarias seguirán mellorando. Estuvo presente o Consello de Sanidade, que estuvimos falando de en que condicións se poderían facer esas probas pilotos, concretando un pouco máis, e a Xunta de Galicia lles entregou un protocolo, que é unha proposta para facer esas probas. Agora será examinada polo sector do ocio nocturno e nuns días volveremos a ter unha reunión e eu espero que sigamos avanzando para que antes de que remate o mes de maio esas probas piloto poidan ser unha realidade. E ao mesmo tempo falamos tamén das plan de axudas específicas ao ocio nocturno. Hai que recordar que dentro do sector hosteleiro é o subsector que máis tempo leva sin poder traballar polas circunstancias da pandemia. Foi cando se produciu a primeira desescalada, logo do confinamento inicial, o sector que máis tardou en empezar a funcionar e o que máis pronto tuvo que volver a pechar a nivel nacional por unha decisión tomada a nivel nacional polo Goberno Central o 15 de agosto. O ocio nocturno deixou de traballar e, dende entón, non pudo facelo. Por lo tanto, entendemos que está nunha situación especialmente complicada. Xa se están beneficiando moitos locales de ocio nocturno, xa se beneficiaron dos dous plans de rescate arbitrados pola Xunta de Galicia, tanto no primeiro como no segundo. Moitos locales de ocio nocturno tiveron axudas. Agora no terceiro plan de rescate poden optar elas tamén, pero, insisto, entende a Xunta de Galicia que necesitan un apoio especial dado o moito tempo que levan sin traballar e as perspectivas para poder facelo a día de hoxe. A hostelería xa está funcionando en maioría dos lugares, eles siguen sin poder funcionar e, por lo tanto, a Xunta de Galicia, sensible coa súa situación, adiantándose outra vez ao que están facendo moitas comunidades autónomas que ainda non teñen estas axudas específicas, plantexamos un plan específico para axudar o ocio nocturno que poñeremos en marcha, en principio, con a cantidade que fixamos en 4 millóns de euros. No, a Xunta de Galicia se enterou polos medios de comunicación de que a partir do 1 de maio a fronteira con Portugal volve a abrirse e non temos absolutamente ninguna información máis. En Galicia existe unha das fronteiras máis longas dunha comunidade autónoma cun país veciño, con Portugal. Dende logo a fronteira máis permeable e con máis tráfico, insisto, a Xunta de Galicia se ten que enterar polos medios de comunicación de que a partir do 1 de maio a fronteira deixa de estar pechada. Por lo tanto, este modelo de cogobernanza, que tanto sempre fala o Goberno Central, volve unha vez máis a demostrarse que non é así. A día de hoxe non temos información e non sabemos exactamente cales son os efectos desta apertura de fronteira. Entendemos, e haberá que entender, que dado que Galicia sigue perimetrado, os cruces entre Galicia e o norte de Portugal quedan circunscritos a razóns justificadas para poder facelo, pero tampouco temos isto claro, dado que, evidentemente, a apertura dunha fronteira trascende as competencias dunha comunidade autónoma e agardamos que sexa o Goberno Central quen nos dé algún tipo de explicación, que a día de hoxe, dende logo, brila pola súa ausencia e vemos que o 1 de maio cambia a situación completamente sin que, dende o Goberno Central, nin o Ministerio nin de Interior, nin de Asuntos Exteriores, nos teñan feito ningunha aclaración que, dende logo, demandamos, igual que está demandando a poboación. Yeah.
Gracias.